Sara é a miña dobre. Eu, cando me xubile, queda Sara, vale? Porque É? somos iguais. Por acaso, Sí. são muito parecidas. Tu ves? E a Almudena é a minha dobre também, somos parecidos. Sí, tal cual. Igualiños. Bueno, que tal? Como estades? Que tal esa resaca dos premios? Pois moi ben, recuperadas xa. Sí, que che dixeron na casa? Pois moi contentos todos, moitas felicitacións de todos. É que no centro que Almudena, como están o resto de profes, o resto de compañeiros? Como foi? Pois a verdade, todos moi emocionados, porque tampouco contábamos así moito. Nós chegamos ali, fomos de excursión, pasámoslo pipa, e de repente levamos un premio así como que non quera cousa, que foi o... Claro, unha sorpresa. Porque ademais o voso foi xa chegar a encher, porque foi o primeiro que se deu. Logo pasamos toda a gala vendo o resto de finalistas, pero o voso foi, hola, premio! Entón foi o máis inesperado. E como foi a grabación dese vídeo que nos enviastes? Pois gravamos, a verdade é que rápido. Pode decir aí a profe que gravamos rápido. Sara, tens que ensinar a Esther a fazer isso, que a Esther demora sempre um dia para fazer um vídeo. Rodrigo. Tamento chairego. A riqueza lingüística do galego é inmensa. En cada zona de Galicia temos uns trazos propios que conforman as chamadas variedades dialectais. Estas foron estudadas e divididas en bloques, áreas e outras partes máis pequenas que se separan mediante isoglosas, que son as liñas imaginarias. Vaya, son como os marcos. Nós, na Terra Chá, formamos os plurais en os e non en ons, tamén en as e non en ans. E dicimos cousas como estes pantalós sonche ben cómodos ou ladraban moitos cas. Tamén empregamos as palabras irmão ou mai no canto de irmán ou nai. E lembrade, o único galego que non vale é o que non se fala. Digo eu. Que maravilha! Que parece, Rodrigo? Que Uau! Como é que gravaram? Gravamos con croma. E quem é que editou? Pois un amigo noso que se chama Antón, ao que queremos darlle as grazas, porque sen el a verdade é que a nós sairíanos un vídeo así cutreiro, non? Pero, bueno, con el quedou máis lucido, non? Porque a materia prima que xa estaba, a Sara, que xa é unha materia prima moi importante, pero logo pois os adornos e as palabras que aparecen por aí, todas as imaxes, pois claro, danlle moita alegría, fermosura, non? Claro, e como é que decidiram fazer o vídeo? Como é que escolheram este tema e porquê? Toda a escola queria? Foi uma coisa que partiu da professora, que partiu da aluna? Como é que foi? Antes de que respondades a isto, vou explicar que ten dobre mérito a toda a xente que se presentou para o premio especial do xurado, porque digamos que o concurso estaba dividido en dous. O propio concurso que sacamos de primeiras, no que nós escollemos 10 ideas finalistas, fomos nós a gravar, fomos a cada centro, gravamos nós, editamos nós. No seu caso, fixeron todo eles. Abrimos como un segundo prazo para que enviaran calquera vídeo. Entón, eu creo que eso sí que se merece outro aplauso, porque agora xa podes responder, a ver como foi que os animastes a participar. Entón, pois eu vía que estaba desgravando en centros de ensino, entón, pois fun ao chat do Instagram e preguntei, digo eu, pois se podíades vir a gravar a Vilalba, de presentarse ao concurso ese. Pero dixeronme que había outro concurso de eso, do premio especial do xurado. Entón dixen, pero vimos probar a ver. Tiña Sara. Ti, Sara, tes que presentalo, porque sempre estás na clase, dilles o que faz na clase. Cando alguén coloca mal un pronome ou non me digas que Ai, a ver, Sara, contanos. Sí, eso sí que o faigo, porque dame moita rabia. Porque pode ser que algún que se escape, non? Pero así que dame moita rabia cando se colocan todos ao revés. Acho muito bem. E tu queres ser professora quando fores grande? Non. Ou não? E qual é que é a tua classe preferida, a tua disciplina? Sí que son máis de ciencias que de letras. As linguas sí que prefiro galego porque me sinto máis eu. Cando alguén coloca un pronome mal ou iso, ela corrixo e despois acaba. Dígocho eu. Sentarte ti. Entón, así empezamos a gravar, preparamos o guión, gravámoslo ali no estudio da radio, que temos ali un estudiazo montado, que estamos nun programa de Radio na Biblio,
e temos un estudio que o son pois queda xeñal, puxamos o croma, puxámonos ali a gravar, logo mandamos o Antón e así, xa está. E a tua família ficou orgulhosa do trabalho que vocês fizeram e de terem ganho o prémio? Como é que foi a recepção? Conta-nos lá. Sí. Eu dixeralles que íbamos a Santiago, que íbamos a ir á entrega de premios e tal. E depois xa viron, xa empezou a sonar o teléfono. E, bueno, todo o mundo a contestar, pois todo o mundo moi contento. E eu, claro, tamén. E o prémio está onde? Está na escola? Está aquí, teño aquí comigo. A ver, Ai, ese premio. mostra! Que maravilha! Vos fixestes un apuntamento cheirego porque sodes da terra xa. Como está o uso do galego, a situación do galego por eses lares? Non sei, eu penso que, bueno, si entre a xente máis maior sí que, o sea, non máis maior, pero de máis maior que min, sí que se fala. Eu penso que a maioría que sí que o fala, pero sí que noto un día así falando con unha profe tamén, decíamos, no, fálase bastante, aquí neste instituto fálase bastante, pero despois parámonos máis a pensar en neso e íbamos dicindo, no, este non, este non, este non, e dixemos, ao final non hai tanta xente que o fale, comparas e dices, claro, fálase moito máis aquí, eso que se vai perdendo e unha pena moi grande. O importante e o bonito tamén, por exemplo, Sara fala super ben o galego. Iso tamén queda demostrado que ese discurso de, bueno, é que o galego é lingua de vellos, pois para nada. Sara, quantos anos tes? 15. E era o que eu ia perguntar, Xã, a vossa terra fica no norte da Galiza, certo? Sim, não fica na fronteira com Portugal. O galego da Sara, em termos de acentos, é muito parecido com o português. Eu percebo muito melhor a Sara do que a Esther, por exemplo. Mas a Sara fala um galego muito próximo ao acento português. O sotaque. Sara entende ben o Rodrigo? Pregunta aquí o señor Cerretuvega. Sí, eu non sei se ao mellor todas as palabras ao 100%, pero sí. Budena, tú que eres a profe de galego? Claro. Claro. A ver, como, que tal nas clases? Que visión tes tú, así, pois, de diferentes cursos que levas dado, non sei, a perspectiva que teñen os alumnos co galego, non sei, contanos así algo. E a verdade é que neste centro é certo que hai xente cada vez máis que fala castelán, rapaces e rapazas, pero hai unha porcentaxe moi alta de galegofalantes que teñen un galego precioso, e a verdade é que iso hai que valoralo, e hai que pasei por centros de cidades nos que os rapaces e as rapazas non eran capaces de manter unha conversa en galego, ni sequera, porque non lle sae. É como, para min, pois, empezar a falar pois, nunha lingua que non domino para nada, nin que, a pesar de que botan anos estudando galego, pois non se lanzan a falar, porque no seu entorno, pois, non se fai, simplemente, ou está pois infravalorada, incluso, ainda segue estando. Entón, temos moito camiño por percorrer, e os docentes e as docentes temos que impulsar que falen a lingua, máis que dar gramática ou dar literatura, que me encanta, por certa literatura, pero temos que buscar actividades destas, como este programa, por exemplo, para fomentar que se fale e que se use. Non que aínda que non sexa pois as normativas están aí, están moi ben, pero iso, o noso galego, o galego de cada zona, é que se sinta por dentro, non? Que o leves por dentro dende que naciches. Iso creo que é o máis importante, achegar a lingua dunha maneira divertida, lúdica, a través das redes sociais tamén, que hoxe en día pois é o presente, non é o futuro xa, senón que é o presente. Entón iso pois un pouco a idea que teño de transmitirlles a lingua pois dun xeito o máis ameno posible, que ás veces non pode ser todo o ameno que quixéramos, porque hai que dar pois uns programas e demais dentro dos límites, pero pois aí loitar un pouco para facelo divertido. Pois claro que sí, é que ao final nós, o equipo do Digo eu, sempre o que dicimos é que, a ver, cando imos aos centros e así, a ver, cada un que escolla falar na lingua na que se sinta máis cómodo, pero sí que o drama ven cando, o que tú decías, cando non eres capaz de comunicarte nunha lingua
bueno, que é unha das dúas que temos aquí, que nós temos castelán e galego, e as dúas as deberíamos controlar ao 100%. E no momento no que hai xeracións que non saben falalo, xa alarma. Que dice aquí, Leguito? Eu creo que o que di Almudena, algo lúdico axuda máis, creo que tanta teoría. Sí, home, a ver, a teoría tamén, os profes tedes que eso, unha de cal e outra de arena, tedes que dar todo, non? Pero moito nos comentarios, máis groseras como Sara, máis groseras como Almudena, por favor. Bueno, Bueno, non é para tanto. Que lle pregunten aos meus alumnos que seguro que están dicindo, esta, No, pois non, para nada, sodes un gran exemplo. Todo o que estades dicindo, oxalá sirva para, pois eso, de exemplo para moitos centros, para moitos alumnos como Sara e para moitas profesoras tamén. Digo, señor Certúdega, Sara, que tipo de contidos lle gustan? A ver, Sara, que ves tú nas redes sociais? Pois non sei. Sí que busco, ao mellor, penso que non atopo todo o que me gustaría, non? Contido en galego. É que me gustaría ver. Non estamos a falar de outras coisas, estamos a falar de en galego. Pero que che gustaría ver en galego? Pues, todo o que se ve que se ve en castelán, que se poidera ver en galego. Sara, qual é que é o teu grupo de música preferido na Galiza? Home, agora mesmo que máis que Tanxugueiras, non? Claro. Eu faço perguntas fáceis, a Esther faz perguntas muito difíceis. Pois... Vocês costumam ver, há bocado também estavam a perguntar isso, vocês na escola, nas aulas de galego, às vezes mostram alguma coisa em português para fazer a ponte entre o português e o castelhano, ou não? Vê? Sí. Sempre que podo, sempre teño así algunha actividade para cando toca dar a lusofonía, que sempre aparece no libro de texto, así como algo moi teórico e pois trazos de portugués, non sei canto, e eu sempre expoño pois algún vídeo, algunha canción, e que me teño que poder ler ao día da música portuguesa, porque tampouco controlo moito, entón teño que xa estive mirando ano pasado así rap en portugués e cousas deses que iso gusta ya rapazada. Entón, sempre lles poño cousas. Cristiano Ronaldo falando. O Kim Barreiros tamén ou ainda non? Kim Barreiros non me gusta moito. Sí que non gusta. Ten que pôr Kim Barreiros. Gusta, pero ao mellor non conecta tanto coa rapazada. Xa. Cousas máis modernas. Sara, tu alguma vez ouviste o Kim Barreiros dentro ou fora da escola? Home, claro, a canción de Eu gosto de mamar nos peitos de cabritiña. Claro! É mundial. É moi típica. E a mí ademais que me encantan as cabras, non? Sí, a mí tamén. Cando me regalaron a primeira, a foto que puxen foi con esa canción. Tes cabras en casa? Tes cabras? Enanas. Nárnia? Pequeninas. Enaninhas. Muito pequeninas. São cabrinhas? Bezerros? Cá chamam-se bezerros, acho eu. Será? Bezerro? Ou bezerro é das vacas? Como é que se chama uma cabra pequenina? Tiaguinho, ajuda-me lá. Nós temos... Um cabrito. Bezerros são as vacas. Um cabritinho. É um cabritinho. Cabritinha, claro. Pá. Claro. Então tens cabritinhas. Como é que se chama a tua cabritinha? Tens que fazer um digo-cheo com cabritinhas. Como é que se chama a cabritinha? Pois ten larga historia, porque cando me regalaron, había pouco tempo que coñecera a miña actual mellor amiga. Pensei que era a Esther e tinha chamado Esther, a cabritinha. Por aí anda. E puxenlle o nome da miña mellor amiga, non? E entón a cabra que teño, a primeira que tuve e que teño, é Carolina. Que guai, que linda.